vou intentar presentar a Carlos Varela García, o fiscal Varela, e despois tamén presentarei a Carlos Varela García, que non é fiscal, que é o amigo. Bueno, Carlos Varela García ingresou na carreira fiscal en 1975, foi fiscal desde o 85 hasta o 2004 na Audiencia Provincial de Pontevedra. Durante eses anos foi tamén fiscal do Provincial de Menores en Pontevedra, e desde o 2004 exerce como fiscal xefe do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. As institucións, tamén as institucións xurídicas, teñen ou poden ter unha gran cantidad de limitacións, de eivas, de condicionamentos de carácter formal ou prácticos, pero cando a conciencia de que estamos ou están as persoas que están nas institucións ao servicio de maiorías sociais, e esa conciencia está ben asentada, ben chantada na vontade da razón. As persoas poden encher esas institucións, facelas útiles, liberadas de servidumes e poñelas a servizo desas maiorías sociais das que falei antes. A idea de que son as persoas as que dan contido ás institucións, neste caso as institucións judiciais, confirmanse plenamente no caso do fiscal Varela. Varela puxo o foco do Ministerio Fiscal na defensa dos dereitos dos cidadáns, impulsou, creo que moi eficazmente, a persecución contra os delitos contra o patrimonio histórico, a mellora da protección de menores e dos discapacitados, e en colaboración naquele momento coa vicepresidencia da Xunta de Anxo Quintana e os colexios profesionais de Compostela, puxo en marcha algo que hoxe está extendido por toda Galicia e que ten unha importancia moi grande e unha eficacia, creo que tamén moi grande, que é a mediación familiar. Dende a Fiscalía coordinou un estudo moi detallado e moi profundo no que tivo a colaboración da Garda Civil, supoño que a través do SEPRONA, nun estudo do cal falou no Instituto de Estudos Minerais hai xa bastantes anos, pola altura de 2007, na que se demostraba que a maior parte dos incendios forestais eran intencionados. Ao mesmo tempo que demostraba a inexistencia, ou cando menos a existencia pouco significativa, de organizacións delictivas. A sensibilidade social e xurídica do fiscal Varela levou-no a preparar unha demanda colectiva que persegue a anulación da maior parte dos contratos das participacións preferentes e a restitución do seu diñeiro a miles de ahorradores galegos. Carlos Varela converteu a Fiscalía Superior de Galicia nunha peza fundamental do funcionamento institucional desta nosa nación, a pesar de ser formalmente unha simple delegación da Fiscalía Xeral do Estado, o que demostra que hai unha marxe de eficacia nas institucións cando ao fronte delas están persoas que coñecen ben o seu país, que saben comunicar as súas iniciativas e teñen a inteligencia derivada do profundo amor á súa terra, ao seu tempo, á súa xente. Por iso, Carlos Varela é tamén un destacado impulsor da introducción da nosa lingua nacional nun ámbito tan escasamente receptivo á mesma como ámbito xurídico. Este achegamento á xente para transmitirlle as posibilidades que a xustiza abre na defensa dos dereitos cidadáns, patrimoniais, económicos ou lingüísticos, leva ao fiscal Varela a participar en múltiples asociacións, fundacións e a compartir o seu tempo
con ampla generosidade en todos os proxectos de difusión e defensa da nosa lingua e da nosa cultura. Hai agora un poquinho máis dun ano estivo en Morgadáns para participar nunha actividade organizada pela entidade local mellor e máis pola Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística, en galego sempre, que promovía a colocación das placas funerarias en galego. E non hai máis de medio ano, estivo nesta mesma sala as resultas do convite que realizamos para participar nun congreso, nun curso de verán da Universidade Internacional Menéndez Pelayo organizado polo Instituto de Estudos Miñoranos e que, por certo, o curso de verán da Universidade Internacional Menéndez Pelayo que se celebrará outra vez este ano neste mesmo local organizado polo Instituto de Estudos Miñoranos alá polo mes de outubro. Dito isto, para mí, o fiscal Varela deixa de ser o fiscal Varela e pasa a ser Carlos Varela, porque somos os dous o Carballiño. Para él, para mí, é o máis novo, non era o máis pequeno, pero o máis novo, dos irmáns Varela. Dos irmáns Varela, que xunto a unha boa chea de mozos e de mozas, naquel Carballiño da nosa adolescencia, que estaba, que foi, eu creo que foi unha adolescencia amadurada, como diría o Seca Afonso, colectivamente criamos uns vencellos que nin o tempo nin as distancias foron capaces de romper, e que ademais eses vencellos quedaron profundamente asentados cando coincidimos na Compostela do tardofranquismo e sobre todo os anos da transición, en donde coincidimos moitos daqueles mozos en Compostela. Aquel crisol de ideas e ilusións no que se foron decantando amizades permanentes foi unha asociación que ainda hoxe vive, da que, como moitas outras parecidas que arrollaron polo país naqueles primeiros anos 70, o Instituto de Estudos Miñoranos ten a gala de reclamarse herdeiro e continuador. O crisol, digo, chamase Asociación Cultural Avantar, fundada en 1974, polo que o ano que ven teremos que xuntarnos para celebrar os 40 anos da Asociación Cultural Avantar. Non sei se este verán nos toca este verán. Bueno, pues prepararemos o 40 aniversario este verán. Moitas grazas por estar aquí e deixo xa con Carlos Varela. Bueno, boas tardes a todos. Gracias, Carlos Meixo, por as súas agarimosas palabras. Digo Meixo, non Meixome, porque no Carballiño lle chamábamos así, lle recortábamos un pouco o apelido. Efectivamente, coincidimos como carballiñeses os dous nunha etapa florecente que foi a época da Agrupación Cultural Avantar, e, bueno, pues ali aprendimos moito da cultura galega, aprendimos a relacionarnos, organizamos moito tipo de actividades culturais, e os vexo que despois, inda que os camiños da vida nos levaron por distintos eidos, a min hacia o Morrazo en primeiro lugar e hoxe na Coruña, pois vexo que a él e a él o trouxeron aquí hacia as terras do Valmiñón, pois vexo que sigue enganchado nesta actividade cultural, neste activismo cultural, a través do Instituto de Estudios Miñoranos, desas publicacións que eu sigo con moito interés por parte deste instituto. Decirtes tamén que efectivamente non hai moito tempo que eu estuve aquí, xa por tanto esta sala resultame familiar, e veño hoxe, nunha tarde do mes de xuño, pois a falarlle dun tema que tamén está de relevante actualidade, como é o tema da corrupción.
O tema da corrupción, saben vostedes que incluso o propio CIS, o Centro de Estudios Sociolóxicos, aí na penúltima enquisa o situaba como unha das preocupacións máis grandes a nivel de Estado. Concretamente, despois do paro, viña a continuación a preocupación pola corrupción. Digamos que tamén desde o ámbito internacional a percepción social de que no Estado español está de alguna maneira instalada unha corrupción que podíamos chamar sistémica, pois tamén aparece acreditada na medida en que Transparencia Internacional nesas listas que fai todos os anos en relación cos estados e respecto da percepción social da corrupción sitúa a España no posto número 30. Por lo tanto, é un posto no que España veu caendo cando antes estaba no posto 24, que foi no seu mellor momento, e nos últimos 5 anos pasou por o 25, 27, hasta estar neste posto número 30, e ca sensación de que na próxima lista que publique Transparencia Internacional probablemente se baixará incluso deste posto. Bueno, eso nos indica, ademais, que tamén a percepción social, evidentemente, por todos a través da publicación que fan os medios de comunicación dos distintos episodios e dos distintos casos de corrupción, incluso nas máis altas magistraturas do Estado, pois parece que, desde o punto de vista das institucións, ten que haber algún mecanismo de reacción. Isto vímoslo entendendo na Fiscalía Superior de Galicia, pois hai 2 anos, e sistemáticamente nas memorias que temos que presentar anualmente no Parlamento, pois viñamos insistindo na necesidade de establecer mecanismos concretos, mecanismos específicos para o control deste fenómeno. O fixemos así, fomos un primeiro ano, foi no ano 2011, non nos fixeron ningún caso, fomos no ano 2012, tampouco nos fixeron excesivamente moito caso, pero con a treboada de todos estes escándalos de corrupción, pois finalmente o Parlamento de Galicia aceptou os plantexamentos que lle fixemos e creou recentemente unha chamada Comisión de Estudo para o fenómeno da corrupción e ver que se podía facer en esta materia. Comparecín a semana pasada diante desta comisión de estudio e expuxen un pouco, expuxen as teorías e as alternativas que, desde o noso punto de vista, se podían facer desde o punto de vista tamén institucional para tratar de atallar este fenómeno. Ben, deixando sempre ben claro que non se trata nunca de ocurrencias personais, que senón se trata de mirar o que fixeron outros países, o que fan outros países, e, polo tanto, a partir das súas recomendacións, en este caso de organismos internacionais xa desde os anos 90, como poden ser organismos que están dentro do chamado Consello de Europa, como pode ser o GAFI, que é o Grupo de Acción Financiera, ou o GRECO, que é o Grupo de Estados contra a Corrupción, pois poder definir elementos concretos de actuación, é dicir, que non basta simplemente sacar moitas leis, incluso ahora se está falando dunha lei de transparencia, sino que é necesario implementar as leis e crear específicos mecanismos de control. En este sentido, tamén me referirei na miña exposición como un país, Portugal, deu un paso máis e creou no ano 2009 o chamado Consello de Prevención da Corrupción. Entonces, aí tamén plantexa un interesante sistema de control para os episodios ou recurrentes episodios de corrupción que eu vou a referirme a continuación. Por lo tanto, eu fundamentalmente vou a incidir no aspecto preventivo, porque, lógicamente, tamén hai un aspecto represivo, en este caso, o sistema judicial é o que ten que protagonizar e actualizar e activar ese sistema represivo, pero que o meu planteamento vai ir sobre a prevención na medida en para non deixar recaer toda a carga do sistema de control exclusivamente sobre esta vertente penal, sobre esta vertente represiva, que, por outra parte, esta vertente penal saben vostedes que se trata de delitos relacionados coa corrupción, como son poden ser a prevaricación, o tráfico de influencias, as negociacións prohibidas a funcionarios, etc., pois son delitos complexos que necesitan unha proba, recabar a proba leva o seu tempo e tamén, por tanto, os tempos de resposta por parte da Xusticia son tempos moi demorados e moi dilatados. Bueno, pois, sin máis trámite, paso a expoñerlle a alternativa que se presentou diante do Parlamento de Galicia. A corrupción é un tema de grande actualidade na sociedade española, non só polo número de casos que son denunciados elevados ao ámbito dos tribunais, sino tamén pola súa controversia e impacto mediático permanente. A cuestión da transparencia e da modernización da vida política ten dominada a senda dos debates e das formas legais.
Foi xa na década dos 90 cando instancias internacionais tais como a OCDE, a ONU, o Consello de Europa, o Banco Mundial e o Grupo de Estados contra a Corrupción, o GRECO, revelaron a emerxencia deste problema e presentaron un conxunto de iniciativas políticas, de reformas legislativas e recomendacións con vistas á prevención e combate deste delito e a tipificación das actividades e ocurrencias de risco tanto na Administración Pública Central como na Administración Autonómica como na Administración Local e mesmamente tamén no sector público empresarial. A apreciación reciente sobre a corrupción delictiva mostra que no que ao maior número de imputados se refire que é a Administración Local un dos principais focos afectados polos escándalos de corrupción. O fenómeno de corrupción ten vindo a afectar non só a percepción dos cidadáns en relación co exercicio do poder nunha sociedade democrática, sino que tamén está entre os factores explicativos do actual declinio dos niveis de confianza institucional por parte da cidadanía. No entanto, é posible decir que non se trata dun desencanto cos valores democráticos, sino máis ben co desempeño das súas funcións por parte da clase política e con algúns mecanismos tradicionais de representación política, posiblemente debido ao feito de que estes mecanismos non satisfacen adecuadamente os cidadáns críticos ou os cidadáns máis críticos, que son tamén máis instruídos e máis sofisticados que as xeracións que lles precederon e que son propios das sociedades contemporáneas e máis desenvolvidas. Na súa esencia, a definición penal da corrupción refírese a un abuso de funcións, tanto por parte de persoas elixidas como de funcionarios públicos ou mesmamente tamén de asentes privados, que busca o proveito propio de terceiro en relación a bens públicos ou intereses privados mediante promesa ou aceptación de ventaxas que poden ser tanto patrimoniais como non patrimoniais en forma de ofrecemento ou promesa. O delito de corrupción non é impulsivo, senón calculado. Trátase dun intercambio na que se coñecen os custos e os proveitos para as ambas dúas partes. Na maioría dos casos, como anteriormente se reflectiu, trátase dunha troca ilícita entre un asente corruptor privado e un asente corrupto público. Por regla xeral, trátase dun delito en que a víctima non ten rostro. A víctima é o contrato social, é a res pública, e os principios sobre os cales se asenta o funcionamento das institucións que están na base de calquer comunidade política. Principios como son o da igualdade, o de solidaridade, a imparcialidade, a legalidade, a eficacia, a transparencia e tamén a rendición de contas e a integridade, por suposto. Actualmente, o noso ordenamento xurídico penal español dispón dun amplio abano de infraccións que tipifican o delito de corrupción. O sea que non hai un delito de corrupción de maneira autónoma, sino que son distintas figuras que, digamos, poden ser integradas dentro deste concepto xenérico de corrupción. As figuras penais relacionadas con comportamentos corruptos son relacionados a través do soborno, a través do tráfico de influencias, a través da prevaricación, a través de negociacións prohibidas a funcionarios públicos, a través do uso de poder, da malversación, incluso tamén a través do blanqueo de capitais. E tamén hai corrupción entre particulares e corrupción incluso nas transaccións económicas internacionais. Pois ben, este amplio abano ten a enorme ventaxa de desenvolver e ampliar a censura ética da corrupción por parte da gran maioría dos cidadáns. Non é, por lo tanto, un problema no noso ordenamento xurídico de non ter normas. Temos suficientes normas. Temos tamén mecanismos de control. O que sucede é que moitas veces estas normas, estes mecanismos de control fallan porque teñen lagoas ou non están adecuadamente implementados. E incluso cando os organismos de control, por exemplo, como é no caso do control das contas públicas, da fiscalización das contas públicas, que é un papel que cumple aquí o Consello de Contas, pois moitas veces, cando le requiren que presenten as contas aos concellos, a administración local, moitas veces destos demoran a súa presentación das contas ou sencillamente non as presentan. E, por lo tanto, eso non ten tampouco ningún tipo de sanción. Bueno, por lo tanto, a dimensión legal do problema é un elemento crucial para a súa condena pola sociedade e non debe ser perdido de vista. Pero debe terse en conta igualmente que representa unha lectura estanca, restrictiva e insuficiente do fenómeno. O delito de corrupción depende, por lo tanto, de estructuras de oportunidade, de recursos, de bens transaccionais, máis tamén de custos legais e morais, isto é, da capacidade do sistema judicial para reprimir este tipo de ocurrencias e das predisposicións éticas dos individuos para violar a lei ou para actuar contrariamente ao interés público. Algúnas transformacións no proceso de decisión teñen posto en risco a aplicación dos principios éticos da boa gobernanza. Así sucede co distanciamento e a falta de renovación dos partidos políticos, o autismo dos gobernantes en relación cos problemas dos cidadáns. A
cidadanía ten problemas e, sin embargo, os gobernantes non fan caso deles. E o validado do Parlamento e a súa resignación a unha función submisa aos gobernos. Cando hai unha maioría parlamentaria, moitas veces parece que o Parlamento se convirte nun trámite. Simplemente hai un señor ali que lee nun folio unhas propostas, outro que contesta con outro folio e simplemente, pois moitas veces, a votar porque isto xa está cumprido e se ve que a función parlamentaria como unha especie de tarea burocrática cumprida e finalizada. Por tanto, eso significa o validado do Parlamento que en realidad ten que ser un espacio vivo donde se debaten as ideas, donde se debaten as propostas e donde pois cada un aporta o que teña que aportar os problemas da sociedade. Outra cuestión que quizás merecerá a pena aclarar é a que parece asistirse nos nosos países sobre a obsesiva reconducción do análisis dos comportamentos políticos aos existentes parámetros do universo penal, para dentro deles acollerse ao principio de presunción de inocencia. Dito de outro modo, posto perante situacións de violación de elementais reglas de corrección no exercicio do deber político administrativo, a resposta dos partidos políticos é, en moitos casos, a denegar calquera outra sanción ata que sexa definida a responsabilidade xurídico-penal da persona do gobernante, ou do afiliado ou do responsable do partido político. Sabendo todos, obviamente, que o ritmo naturalmente lento da justicia penal tornará quasi inevitablemente imposible a hipótesis de calquera sanción. Sistemas hai como o noso en que unha extremada e necesaria preocupación garantística na obtención da proba, este garantismo se aplica extraordinariamente no proceso penal e, por lo tanto, se non se fai de modo correcto, pode provocar unha nulidade de actuacións e, por lo tanto, que todos os feitos investigados se queden ao final sin sanción e quede todo eso en impunidade. Bueno, pois, así como se non bastase a natural opacidade do fenómeno corruptivo, os órganos encargados da aplicación da lei penal, por tanto a justicia, reencontranse repetidamente con tamañas dificultades que para enfrentar esta criminalidade grave e complexa e a hora de ter as probas. Porque moitas veces esta tarefa destes órganos é comparado en canto de dificultade ca de apañar pulgas con luvas de boxeo. Pois ben, se o grado de responsabilidade dos diferentes niveis de decisión gubernamental non fora decidido, non fora establecido con carácter cautelar previo no ámbito político, os denunciantes de irregularidades só lles queda un camiño para corrixir e criticar tal comportamento, que é a responsabilidade xurídico-penal. Vai a querer obterse na sala dun tribunal o que non se obtén na área parlamentar. A oposición desgastará os gobernantes mediante continuas denuncias perante os tribunais para que a condena penal dun membro do Executivo renda proveitos electorais. Pola súa parte, os gobernantes pretenderán salvaguardar a súa posición política en virtude dunha perversa especie de prexudicialidade penal. En canto o asunto está dilucidándose nos tribunais, non se ten por que asumir responsabilidades políticas. Hasta que se pronuncie o xuez, hasta que pronuncie unha sentencia, non se ten por que asumir responsabilidades políticas. É un discurso que escuitamos frecuentemente por parte da nosa clase política. Pois ben, así se confunden dous conceptos radicalmente diferentes, porque un é a responsabilidade penal. A responsabilidade penal é sempre subjetiva e require, por o sistema garantista no que estamos, propio dun Estado de Dereito, require unha fixación nítida e firme dos feitos que conduzcan a un convencemento judicial de culpabilidade. É dicir, que o xuiz, en base a esas probas, en base a un xuicio e en base a todas as reglas garantísticas que se aplican no ordenamento penal, pois chega ao convencemento de que a persona xulgada, en este caso un político, pois cometeu un delito e, por tanto, aí acarrea unha sanción. Pero a responsabilidade política non se rixe por estes exixentes parámetros do universo penal, porque moitas veces se descansa en outro tipo de parámetros, como unha responsabilidade por culpa, que se chama culpa in elixendo ou culpa in visinando. Un é responsable por ter elexido mal a persoa que está desempeñando unha función, e outras veces é responsable por non ter visilado as funcións adecuadamente, as funcións realizadas por esa persoa. Por lo tanto, non hai que demostrar unha culpabilidade penal, sino que a responsabilidade política é cando se producen estas situacións de culpa in visilando ou culpa in elixendo. Bueno, en suma, esta identificación entre inocencia política e inocencia penal levaría a absurda conclusión de que os responsables políticos poden desempeñar o seu cargo como queiran, mentras que as súas conductas non sean condenadas judicialmente pola comisión dun delito. Pero isto é un absurdo. Estamos vendo que outros países, por exemplo, como Alemania, en canto un responsable político, aínda que non cometa o delito, se fai un acto contrario á ética ou contrario á boa gobernanza, vese obrigado a dimitir. Non hai moito sabíamos dun ministro alemán que, por o mero feito de copiar unha tesis de doutoramento, eso non é un delito, en principio, pois tuvo que dimitir, e iso que o fixera facía 15 ou 20 anos antes.
Outro responsable político tamén deste mundo anglosaxón, pois tuvo que dimitir tamén porque puxeranlle unha multa de tráfico e dixo que fora a súa muller, en realidade, a que iba conducindo o vehículo multado, cando en realidade era ele. Bueno, pois, ese mundo anglosaxón permite, con esa moralidade, digamos, luterana, que é moi exixente, pois non permite pasar ninguna, e, por lo tanto, non hai, é dicir, ainda que os feitos non sean constitutivos de delitos, se son éticamente reprobables, ali hai que responder, e o político ten que responder porque unha persoa que minte nestes aspectos, pois no exercicio, de alguma maneira, está pois dando unha alarma e unha posibilidade de que poida seguir, de que poida mentir e que poida actuar de maneira irregular no desempeño da súa función pública, no desempeño dos actos de gobernanza política. Bueno, quizáis, nós como estamos nunha moral católica, a moral católica permítenos confesar o pecado. Unha vez confesado o pecado, temos unha penitencia. Despois da penitencia, ven o perdón. E entonces borrón e conta nova. Por tanto, moitas veces se di que a base religiosa, pois tamén xoga un papel importante no que é a apreciación e a resposta frente aos comportamentos contrarios a ética. A decisión dun axente potencialmente corrupto vese influenciada pola probabilidade que ele considera que ten que ser detectado e sancionado. Se alguén, isto é como un cálculo empresarial de riscos, se alguén dice, bueno, eu vou intentar obter unha subvención ilegal, pero podo falsificar estes papéis e tal, como ninguén me vai a controlar, primeiro que me que mecanismos de control están establecidos? Non hai mecanismos de control, ou que se están establecidos son facilmente sorteables. Bueno, pois entonces merece a pena porque o risco de ser detectado é moito menor. Outra cousa distinta é, se o risco de ser detectado fora maior, entonces a cuestión se plantearía de outro modo. Por lo tanto, así canto maior sexa a probabilidade de que unha actividade corrupta sea detectada e castigada, tanto menor será a posibilidade de oportunidades de que isto ocurra. É certo que moitas veces a legislación vixente non propicia de forma adecuada a toma de decisións sin riscos. En efecto, a nosa legislación que aplicamos é en multitud de ocasiones burocratizante, é complexa, é vasta, é desarticulada, existe unha excesiva regulamentación, moitos procedimentos e subprocedimentos, e o que obstaculiza a operatividade e impide unha correcta xestión dos medios materiales e dos recursos humanos e potencia o risco de cometer irregularidades. Estaba onte participaba nunha ponencia tamén sobre corrupción no Pazo de Mariñán, ali na Coruña. Antes de min falábamos os interventores da Diputación, en este caso da Coruña, e entón eles exponían como na Diputación había moitos sistemas de control a través do noso dereito administrativo, pero que, sin embargo, que moitas veces estes sistemas de control facían aguas por todos os lados. E iso o vemos, por exemplo, non hai moito, un responsable dunha Diputación, un presidente dunha Diputación, a Fiscalía tuvo que ponerlle unha querela porque resulta que fixo 104 contratacións de persoais daquela maneira. Os contratados eran amigos, afines políticos, clientelismo, era puro clientelismo. E iso, incluso hasta porteiros, se comprobaba que a Diputación tiña 4 portas e había 25 parteiros contratados para o desempeño desa función. Sin embargo, ven vostedes como isto, que era algo que se viña facendo desde facía moitos anos, a Xusticia Penal reacciona tardíamente porque únicamente cando ten a condosa documentación, cando ten probas contundentes e cando se decide poñer o caso ante un tribunal. Pero, mentras tanto, houve unha práctica desta natureza, pero que moitas veces, se houbera intentado facelo antes, probablemente un tribunal podía decir, isto é unha práctica irregular porque solamente son 2 ou 3 casos, irregular desde o punto de vista administrativo, e entonces isto hai que controlarlo a través da jurisdicción contenciosa administrativa, a través do suelo contencioso, pero non a través da jurisdicción penal. Pero claro, cando os casos se repiten moitísimas veces, entonces xa se ve aí articulado e claramente visible un delito de prevaricación, xa non é unha simple irregularidade administrativa. Sin embargo, a resposta da justicia é tarde, e vamos a ver como o remate. Seguindo a pauta do que foi feito noutros países, polo sucedido ou recomendado por organizacións internacionais, o fiscal superior na súa comparecencia parlamentaria de presentación da memoria de 2010 anticipou a necesidade de avanzar nesta dirección, establecendo na nosa comunidade autónoma un órgano, comisión, de axudar a previr fenómenos desta natureza. Asumindo o compromiso de precisar a limitación do seu contido, o órgano de control da corrupción que se propón non sería unha entidade de investigación da corrupción, porque a investigación penal da corrupción lle corresponde ao sistema penal, ao sistema judicial. Por lo tanto, aí está a Policía Judicial, está os xuíces e os fiscais. Trataríase, por lo tanto, dun órgano que intervén na área da prevención, unha visión pedagóxica no sentido de facer cada vez máis difícil a ocurrencia destes ilícitos.
Debemos ser conscientes de que non existen solucións doadas e inmediatas para resolver o vasto e complexo problema que representa a corrupción. Non obstante, debemos tamén acreditar que para abordar este problema se pode facer aínda moito máis. Para iso, deberemos ser capaces de mobilizar non só as entidades e institucións públicas ou privadas, sino tamén a cidadanía en xeral, no sentido de abrir as conciencias para demostrar que a corrupción é algo que nos concerne directamente e que ten un pesado custo por afectar a toda a sociedade de xeito transversal. E isto é así porque mina a confianza dos cidadáns nas súas institucións e nos respectivos titulares das responsabilidades públicas. É dicir, que se non facemos nada, se deixamos que invada impunemente a sociedade, se non lle damos unha resposta aceitada ás exigencias dos cidadáns de maior transparencia na xestión pública, corremos o risco de caer na caza de bruxas e no descrédito total, onde todos son sospeitosos e onde o xuicio na praza pública, por falta de resposta das institucións, se converte nun penoso lugar común. Faise por iso necesario poñer en práctica todo o que sexa posible para combater as tentacións dos favores ilexítimos da delincuencia ligada á influencia pública e a perniciosa confusión entre o ben común, o interés público e os intereses privados. Non abonda con expresar boas intencións e lanzar propostas inconcretas e xenéricas. Temos que ser capaces de limitar drásticamente as ocasións e oportunidades que conducen a estas infraccións administrativas e a estes delitos. Nin siquera a Administración de Xustiza será indemne desta crise generalizada que afecta a sociedade se non é quen de superar os problemas de natureza estrutural que lle afectan. Son dificultades, como dixen anteriormente, que teñen que ver ou que teñen relación coa demora na resposta para afrontar a criminalidade grave e complexa. Somos moi rápidos na pequena criminalidade, nos roubos, nos furtos, nas alcoholemias, pero esta criminalidade complexa se nos atraganta, a criminalidade grave e complexa, e con isto o que se produce é unha percepción social tamén dunha justicia diferente no trato que se depara aos poderosos e na inoperancia do sistema de justicia cando ten que enfrentar a natureza a delitos difíciles como son os delitos de natureza económico-financiera. Esta ineficacia do sistema judicial non só alimenta unha actitude de impunidade nos detentadores de cargos de influencia, sino que tamén agrava a xa precaria imaxe que os cidadáns teñen do funcionamento parsimonioso da xustiza. E de non corregir estas deficiencias, a xusticia terá que seguir escoitando o reproche de ser rápida en xulgar e condenar a un ladrón de bagatela ou un asaltador de esquina, e lentísima en xulgar os ladróns do erario público e os violadores da inocencia do país, respaldados sempre por asesores especializados en facer durar os procesos ata o paraíso da prescripción. Estas dificultades só poden ser superadas dotando o sistema penal de recursos especializados para combater esta criminalidade, dada a maior complexidade que na obtención da proba se presenta neste tipo de procesos. É sabido que a corrupción ameaza a libre concurrencia e a igualdade das empresas, que perxudica as obras públicas, crea distorsión nos concursos públicos en perxuicio daquelas empresas que non se benefician dos favores e afectan a competitividade. Se somos quen de elaborar unha guía ou un mapa que poida identificar, analizar e controlar permanentemente o risco de corrupción, estaremos no camiño de garantir o cumprimento dos obxectivos institucionais de calquera administración pública, fortalecendo ao mesmo tempo de modo continuado a credibilidade da mesma ante o cidadán. Malia estes controis, debe quedar tamén igualmente claro que a corrupción non pode ser comprendida exclusivamente a través de análisis das infraccións investigadas e condenadas á luz dos procesos legais estipulados para un exercicio dun cargo público electo. Unha definición puramente legal omitiría todos os comportamentos corruptos que non implicando necesariamente unha violación da lei ou de código formal de conduta non deixan de constituir unha violación grave dos patróns e expectativas asociadas a un cargo público. Para a opinión pública, a corrupción constitúese, pois, como comportamento que viola as expectativas dos cidadáns, pasando a fronteira do que estes consideran aceptable para os titulares destes cargos. Argumentase no noso país a existencia dunha variedade de corrupción con diferentes grados de intensidade de frecuencia resultante da sofisticación dos procesos de troca e da multiplicidade dos obxectivos do acto corrupto, así como o feito de representar este delito un fenómeno de poder en canto á capacidade de influenciar o comportamento dos outros. A distinción entre corrupción de mercado e corrupción parroquial permite comprender as dinámicas do fenómeno social da corrupción. A corrupción de mercado é a adxudicación de bens e servicios por parte dunha administración o propoñente que ofrece o precio máis alto, tanto se existe conexión persoal como se non entre o axente corruptor e o axente corrupto.
Son casos claros e están en este momento sendo investigados polos tribunais. Por exemplo, cando unha empresa que quere adjudicarse a hora ou un parking ou calquer outro servicio público, pois entra en tratos con un representante público para xestionar ese servicio e se lle di que, bueno, pois, si é favorecida, si se lle adjudica definitivamente ese servicio, pois, lógicamente, habrá unha compensación económica, probablemente, para ese funcionario público. Sin embargo, hai outro tipo, por tanto, isto é o que chamamos corrupción de mercado, onde hai unha transacción inmediata, adjudicación de servicio, troca por diñeiro ou por compensación patrimonial. Pero, sin embargo, temos outro tipo de corrupción que é chamada corrupción parroquial, onde non se produce esta troca de maneira inmediata, sino que a troca é diferida a un momento posterior. Por iso definimos a corrupción parroquial como actividade na que a actividade corrupta para a obtención de bens e servicios resulta de unha relación de proximidade e moviliza recursos simbólicos tales como a amizade, a afinidade política, o clientelismo e os lazos familiares. A confianza, en cambio norma de reciprocidade xeral, é a peza fundamental desta relación. A aceptación deste tipo de prácticas varía tanto dun lugar a outro como dun grupo social para outro. É dicir, que na corrupción parroquial, por lo tanto, un fai por favores, o corrupto fai por favores, pero os fai non esperando obter rápidamente unha contraprestación, sino que a contraprestación quedar diferida para un momento posterior. Pode ser, por exemplo, cando chego ao proceso electoral, eu fago gesto e ti me das o voto, lógicamente. E me consigues non solamente o teu voto, sino o teu voto dos teus familiares, dos teus afíos, dos teus amigos, e me traballas pola parroquia ou pola vila para conseguir o maior número de votos. Iso, digamos, é o sistema de corrupción parroquial que moviliza estes recursos simbólicos relacionados á amizade, aos afís políticos e, en definitiva, ao clientelismo político. As tesis funcionalistas tenden a considerar as formas de corrupción parroquial como tráfico de influencia como útiles e culturalmente enraizadas. O pequeno tráfico de influencias constituye unha resposta informal ás residencias do sistema na resolución dos problemas dos cidadáns e é cando se recurre, en estes casos, a figura do cacique como mediador e conseguidor de favores. Sempre hai un intermediario a través do cal a persoa dese intermediario consiga as cousas porque é o que se relaciona ca administración. Tradicionalmente hai esta figura do cacique, sobre todo na Galicia interior, onde funciona moito máis este tipo de corrupción parroquial. Pois ben, nestes casos, o delito de corrupción configura prácticas que se asocian con formas de favoritismo baseado nas relacións clienterales. A través delas, alguén cun alto cargo representativo explora o seu poder e autoridade para proporcionar un emprego ou conceder un favor a un familiar, a un amigo, a un afín político, a un dependente, a un seguidor ou un protegido, mesmo que este non teña as cualificacións necesarias para o cargo. Por iso, a corrupción está relacionada coas percepcións. O seu significado está constantemente en transformación. Temos así a denominación de corrupción para describir prácticas ou comportamentos que van desde as formas que recaen na definición penal do fenómeno, como dixen antes, o soborno, a extorsión, o tráfico de influencias, o abuso do poder, pasando a formas que teñen sido obxecto de reformas legislativas, pero que non suscitan a desaprobación por parte dos cidadáns. Por exemplo, o conflito de intereses ou financiamento político hasta formas que están exentas de calquer tipo de regulación como o favoritismo ou o nepotismo. Por tanto, tamén socialmente hai un tipo de corrupción que está enraizada, que o amiguismo e o enchufismo é conseguir tirar a corda a favor de un. Entón, ese é un tipo de corrupción que tamén é necesario combatila na medida que, por tanto, a través de educación cidadana será como tamén empecemos aí o proceso de combate á corrupción. Reformas legislativas de acordo, mecanismos de control de acordo, pero tamén educación cidadana para que incluso non pasar por alto estas pequenas corruptelas, estas formas socialmente, culturalmente, que están tamén moi enraizadas como este pequeno tráfico de influencias. Bueno, cando falamos dos valores asociados ao Estado democrático, é necesario distinguir tres tipos de sensibilidade democrática que nos permiten reflectir sobre os estándares de ética a través dos cales a nosa democracia funciona, como son a igualdade e o mérito, a legalidade e a transparencia, a eficiencia e imparcialidade e o respeto aos procedimentos formalmente establecidos. O concepto de legitimidade na atención de un cargo, respeto aos procedimentos legalmente establecidos, por exemplo, podemos encontrar moitas veces un vai a unha institución e entonces ve que un recibe unha cousa e un que tamén ten o mismo dereito está na mesma situación non a recibe. Por exemplo, moitas veces se critica ahora, no caso do arbitraxe das preferentes, que uns reciben o diñeiro, por tanto, se lle dá satisfacción pola vía do arbitraxe, pero outros non o reciben, cando son veciños e están na mesma circunstancia. Por qué? Que pasa aquí?
Entón, bueno, pues, esos son agravios comparativos que un procedimento legalmente establecido non pode permitir e, por lo tanto, ten que haber uns criterios claros para non xenerar ese tipo de agravios comparativos en situacións que son exactamente idénticas, non? O concepto de legitimidade na detentación dun cargo público está igualmente relacionado co principio de rendición de contas. Este é un principio importante porque este principio defínese pola capacidade dos cidadáns de exixiren dos seus electos o cumprimento dun conxunto de reglas, así como de avaliar se estes cumpriron as súas responsabilidades á luz destes principios. O concepto de rendimento de contas correspóndese co modo de como as decisións foron tomadas. Unha das principais dimensións deste tipo de legitimidade é a legalidade dos procesos, aspectos que fundamental nun Estado de lei. Pois ben, nos últimos tempos España está asolada por unha vaga de escándalos de corrupción de todos coñecidos. Mais o caso galego é singular respecto destes casos, na medida en que no noso país coexisten modos modernos corruptos con modos de caciquismo clásico asentados en lazos primarios, familiares e clientelares que definen as relacións diarias entre os cidadáns e a súa administración pública. Isto significa que o acto corrupto no noso país non se restringe apenas a prácticas de soborno de funcionarios públicos, está aberto a outros comportamentos en que o proceso de troca de decisión, como antes me refería, por unha determinada contrapartida, non é clara nin inmediata. Por exemplo, non é inmediata, como sería o caso, eu soborno a un policía, me ven unha policía poñer unha multa, chegase ao meu coche e digo, mira, toma tantos euros e entonces eso sería inmediata, acepta o euro, eso sería unha corrupción inmediata. Estamos falando de outra cosa. Por esta razón, moitas outras formas de tráfico de influencia na administración pública non son consideradas prexudiciais para a democracia, mesmo que violen os principios de justicia e imparcialidade característicos do Estado de Dereito. Considero, pois, que no combate a prevención da corrupción, como decía anteriormente, é moi importante non deixar de lado o papel ético que lle corresponde tamén á sociedade civil. O escrutinio que esta ten que facer acerca de quen dirixe a res pública é fundamental para o bon funcionamento da mesma e para evitar o sentimento de impunidade dos titulares de cargos públicos. Mais alá do peso da lei, que recai sobre os prevaricadores, debe tamén un xuicio igualmente negativo por parte da opinión pública que impida a estas persoas volver a detentar os seus cargos. Vemos moitas veces como estas persoas, moitas veces, a pesar incluso de ser condenadas, mentre esta condena non é firme, se presentan a un proceso electoral e salen elixidos por maioría absoluta. Que mensaxe pode recibir un corrupto que sale elixido por maioría absoluta? Pois que o povo perdona e que, por lo tanto, el pode seguir cometendo desmans porque foi avalado para seguir continuando no cargo. Por lo tanto, é moi importante que a cidadanía, en este tipo de casos, aparte o corrupto e o prevaricador fora dese cargo, e, por tanto, se se presentan unhas eleccións, que non o vote. E se o votan, pois temos un problema, porque ao final quen ten que facer a operación de limpieza deste tipo de comportamentos corruptos é tamén a propia sociedade, é tamén a propia cidadanía. Temos un problema se isto non é así. Bueno, non basta, por lo tanto, ter leyes técnicamente perfectas, é preciso implementalas e avaliar os resultados obtidos. Daí a importancia de crear estruturas organizativas cuya misión e objetivos non se cingan a unha acción circunstancial, senón que deben perdurar no tempo. Bueno, con este fin, a Fiscalía Superior propuso no Parlamento de Galicia, xa entro na parte final, seguindo modelos europeos de recomendación de organismos internacionales como o Grupo de Acción Financiera ou Greco, a creación dun organismo ou dunha xencia especializada ad hoc, concreta, co cometido específico de detectar os riscos de corrupción que poidan existir en relación co desenvolvemento da actividade dun organismo público e de que concerne as prácticas da administración pública. O Consello de Prevención de Corrupción, creado en Portugal no ano 2008, foi creado como consecuencia dunha suxerencia do propio Tribunal de Contas. Os tribunales de contas son os órganos de fiscalización externa das contas da administración. Por lo tanto, teñen un bo coñecemento dos mapas de comportamento de risco que se producen en estas administracións. Podemos falar dunha administración local, é dicir, dun concello, dunha administración provincial, é dicir, dunha diputación ou dunha administración autonómica. Bueno, pois, o ter o coñecemento dos comportamentos de risco, habrá que establecer un mecanismo que evite esos comportamentos de risco. Como se consigue isto? Bueno, pues ponemos, por exemplo, unha administración local. Nunha administración local hai distintos departamentos. Hai un departamento de obras públicas, un departamento de servicios, de contratación, un departamento de urbanismo, etc. Bueno, pues a idea é que en cada un destes departamentos se pode definir os comportamentos de risco de cada un deles, que se conocen xa, porque históricamente son coñecidos. A continuación, que se pode establecer unha neutralización dese tipo de comportamentos,
que se determine incluso a frecuencia con que ese comportamento se pode producir. Se é unha frecuencia alta, se produce, si frecuentemente iso foi un comportamento reiterado, ou por a contra un comportamento ocasional, ou casi nunca se produce. Eso tamén é importante establecer, por lo tanto, esa frecuencia do risco. E a continuación establecer sempre unha persoa encargada de dar conta, un xefe de servicio, a alguén que está dentro dese esquema, dentro dese organigrama, que ten que dar conta a un organismo central para que isto sea operativo. Entón, o Consello de Prevención de Contas de Portugal estableceu que os órganos máximos das entidades xestoras de diñeiros, valores ou patrimonios públicos, é dicir, todo o que sexa a utilización de recursos públicos, subvenciones incluídas, sexa cal fora a súa natureza, deben, no prazo de 90 días, elaborar planes de xestión de riscos de corrupción e infracción conexas. Si podemos, ponemos aí para que vexan vostedes, en vez de decirlo algo así, o poidan entender. Por exemplo, entramos aí e vemos o Concello de Coimbra. É un documento? A ver, sí, un documento. Vamos a ver, está aquí. Aquí, esto. Bueno, esto es Cámara Municipal de Coimbra. Esto es un modelo así, ¿no? Entonces, todo este mecanismo funciona de la siguiente manera. A Cámara Municipal de Coimbra, como consecuencia de esa suxerencia que fue el Tribunal de Contas de Portugal en 2009, de que todas las entidades que disponen de recursos públicos tienen que presentar un plan de prevención, tienen que presentar un plan de prevención. Aquí, ¿puedes poner aquí? Así, como consecuencia de ese plan de prevención, pues esto, vamos a ver ahora, pero quiero decir, esto puede ser, para que lo entendan de una manera más clara, imagínense, aquí hay una ley do ano 95 que se llama Ley de Prevención de Riesgos Laborais. Estamos falando ahora do ámbito laboral. Entonces, esa lei estaba prevista para evitar a siniestralidade no ámbito laboral. Veuse que con esa lei non se evitaban os accidentes, e que a xente, pois, moitas veces, no seu posto de traballo, arriscaba a súa vida, caía dunha altura, ou tiña un accidente cunha máquina, etc. Entonces, o que se fixo é implementar un mecanismo de control a maiores. Ese mecanismo foi obligar a todas as empresas a presentar un plan de riscos, un plan de prevención de riscos laborais. De tal maneira que cada vez que se produce un accidente, ali vai o inspector de traballo e o primeiro que lle pregunta ao empresario é o seu plan de prevención de riscos laborais. E o empresario enseña adaptado á realidade laboral desa empresa. Aquí hai tantos traballadores, o actividade que se desenvolve aquí é desta natureza, por lo tanto, os peligros laborais, hai un determinado tipo de máquinas que son peligrosas, cortadoras, etc. Por lo tanto, hai que establecer un plan de prevención específico para ese ámbito laboral e esa empresa en concreto. Bueno, pois aquí, mutatis mutandis, é dicir, cambiando o que hai que cambiar, é un plan de prevención que funciona desta maneira, é dicir, creando un instrumento concreto de control. Entonces, todos os organismos de Portugal teñen que presentar os seus plans de prevención de riscos de xestión, incluído os riscos de corrupción. Este é o de Coimbra. Vamos a ir ao... Pero... Si no, por aquí. Bueno, pois aí... Vamos a verlo rápido. Aí se chama. Teñen ustedes. Cando falamos de infraccións conexas, estamos referindo as que les dixen anteriormente, o tráfico de influencias, o soborno, cohecho, etc. Entón, no plan que se presenta, pues todos van a ser moi parecidos. Bueno, establece aí un índice donde di cal é a metodoloxía utilizada no plano, o compromiso ético, a definición do seu organigrama, a identificación dos responsables de cada área, e despois distingue as distintas áreas, que son a contratación pública, gabinete de protocolo de relacións exteriores, de apoio ás freguesías, ás súas parroquias, bueno, todos os servicios, a policía propia, a policía municipal, etc. Bueno, todos esos son todos os seus servicios. E as súas divisións administrativas. Aí aparecen informática, contabilidade, decir, o que nos está describindo todo o organigrama administrativo. Os seus departamentos, bueno, e a continuación
A ver si fuera esto máis rápido, pero bueno. Espera, ahora vai máis rápido. Bueno, vamos a entrar, entonces, aquí o que define vai definindo cales son os principios éticos de carácter xeral. Bueno, entonces, aquí o que quero que vexan é que aquí está o organigrama primeiro do propio Concello. Donde a ver si exactamente. Entonces, ven vostedes nun concello onde hai un presidente, que sería o alcalde, e onde están os vereadores, que serían os concelleiros. E, a partir de aí, nos vai definindo todo o organigrama do seu servicio. Isto é a primeira parte do plan de prevención. A continuación, nos vai a decir, unha vez definidos este organigrama, que, bueno, penso que é moi amplio, o sea que Coimbra debe ter bastante burocracia, por lo que se ve, non? Bueno, a continuación, o que nos está dando aquí son os, en cada departamento, quen é o responsable, quen é a persona responsable. Entonces, aí están vendo quen serían os responsables de detectar as posibles irregularidades que se produciran no procedimento administrativo en cada área, en cada departamento. Aí pon os nomes dos responsables. Sigue ponendo os nomes e despois chegamos aquí a como vou a ver. Bueno, como un departamento como pode ser a contratación pública, aquí se describen en primeiro lugar as descripción das principais actividades, que son as actividades de risco. Aí pon unha actividade, pero despois veñen máis actividades. Riscos identificados sería a ausencia ou deficiencia das propostas de adquisición tal. Frecuencia, pouca frecuencia. Ali arriba hai unha leyenda, pouca frecuencia, moita frecuencia tal. Medidas propostas. Aí é a medida de neutralización para ese comportamento de risco. Quen teria que aplicar esa medida, detectarla e estar atento serían os responsables correspondentes. E estos, de cada departamento, terían que dar conta a un responsable, a outro responsable central, ¿no? Bueno, pois isto é unha idea. Vimos un departamento, pero podemos ver calquera outro, é dicir, porque o plano de riscos está elaborado por departamento. Simplemente, aquí ten outro que ten Gabinete de Protocolo de Relacións Exteriores. Aí están definindo os seus comportamentos de risco, as principais actividades de cada departamento, os riscos identificados, a súa frecuencia, medidas propostas e os responsables de cada... Bueno, pois estos son planos que, ao final, en Portugal, 1000 administracións públicas, máis de 1 milleiro deste tipo de planes, ou de plans, foron elaborados, pois, por exemplo, por entidades como a propia Asamblea da República, é dicir, o Parlamento portugués ten o seu plan de prevención de riscos, porque ao utilizar recursos públicos, pois pode pasar, como moitas veces pasa, que os diputados se poñen máis dietas das que lle corresponden. Entón, pode pasar eso. Entón, sería un comportamento de riscos para que alguén que detectara eso rapidamente alertara de que eso non pode seguir así. O propio Poder Judicial, o propio Tribunal Supremo, en canto que depón de recursos, ten tamén un plan de prevención de riscos de corrupción. Calquer empresa pública, Ferrocarriles de Portugal, Convoios de Portugal, ten tamén o seu plan de prevención de riscos, que o teño aquí, pero, bueno, é repetición de todo isto, por tanto, non saben de boa expoñer. O Banco de Portugal tamén ten o seu plan de prevención de riscos. É dicir, que todas as entidades que dispoñan de recursos públicos teñen que presentar este tipo de plan. A continuación, este tipo de plans van a un organismo de control central, que é o Consello de Prevención da Corrupción. O Consello de Prevención da Corrupción fai as observacións que considera convenientes en relación con este tipo de plans. Se trata tamén de que este tipo de plans haxe unha selección sempre de persoas que non sexan burócratas. Decía Carlos Méxime cando presentaba
decía que efectivamente si un cargo pode ter moitas potencialidades, pero se ao frente del se pon un burócrata, esas potencialidades se perden. Por lo tanto, detrás dos cargos sempre hai persoas. Si temos persoas proactivas, si temos persoas éticamente irreprochables, sempre as cousas funcionarán moito mellor que se poñemos a burócratas, porque se poñemos a burócratas, pues, lógicamente, as cousas non serán máis, non terán ningún desenvolvemento, ninguna eficacia. Bueno, por lo tanto, cando se tratou aquí en Galicia, o que se propuse, por lo tanto, foi que organismo podíamos crear para desempeñar este tipo de función, de control, que organismo central. Bueno, si se propón un novo organismo, nos van a decir que en tempos de crisis económica pois hai que crear máis estructuras burocráticas e que, por tanto, eso sería imposible. Entón, o que se tratou de buscar é, seguindo por analogía en Portugal, onde o Consello de Prevención da Corrupción está aloxado ou residenciado no Tribunal de Contas, pois entendimos que aquí, análogamente, podía ser o propio Consello de Contas de Galicia, porque o Consello de Contas é o que fai, fiscaliza as administracións públicas de Galicia, fai a fiscalización externa das súas contas públicas, por lo tanto, é un bo coñecedor de todos os comportamentos de risco destas administracións que podía cumprir un bo papel. E, por lo tanto, non significaría crear unha nova burocracia, non significaría, por lo tanto, poñer aí cargos, porque rapidamente vexo os tertulianos estes que andan nas televisións enseguida collen conta desto e destrozan calquera idea, porque non lles vale ninguna. Todas son ideas, querer máis tal. Entón, claro, tamén hai que ter un antídoto antitertuliano destrozador, porque iso é fundamental tamén, porque non deixan títere con cabeza, non saben unha palabra, como opinan de todo. É o que decía un vello maestro dos organismos. Nós somos un océano de coñecementos e un centímetro de profundidade. Así son. Sin embargo, non deixan nin títere con cabeza. Calquer cousa, calquer idea que poida levar a unha antes de que a poña en marcha, pois era esa rapidamente que é unha tontería, que é unha bobada, que isto é unha pérdida de tempo e tal. Claro, o mellor diseño do mundo, o mellor plan do mundo e o mellor pode ben abaixo se efectivamente ao final as persoas non son as adecuadas que teñen que levar adiante este tipo de controls. O sea, podemos poñer un plan de cine, o mellor diseño posible de calquer organismo de control, que depois poñemos personas inaceitadas, eso non vai a ninguna farsa. Bueno, pois entonces, fundamentalmente eso, incluso os funcionarios que integraran este organismo, pois serían funcionarios extraídos por movilidade funcional, por movilidade, onde hai xente, funcionarios que les gustaría moito cumprir un papel aquí, que son ademais o perfil adecuado para estar traballando neste ámbito, e ao mellor están neste momento arrinconados en calquer departamento administrativo sin pena nin gloria, non? Por tanto, recabar ese tipo de funcionarios sería moi interesante con este perfil para establecer este mecanismo de control. E despois, lógicamente, ten que haber persoas, porque este é o ámbito funcionarial, o ámbito da infraestructura administrativa, despois ten que haber un perfil de persoas que se encargaran de levar a dirección desto, teria que haber un presidente. En este caso, no caso do Consello de Prevención de Portugal, o presidente do Tribunal de Contas é tamén o presidente do Consello de Prevención de Corrupción. Pero claro, iso ten unha mala indicación de que está nomeado políticamente, por lo tanto, o que se trata de garantizar é que aquí a independencia, é dicir, este organismo funcionará na medida en que os que teñen que levar para diante sesen independentes das estruturas políticas e da política. Porque ao final teñen que fiscalizar, por tanto teñen que ser independentes. Non pode haber a mediatización dun partido que cando, oye, mírame para outro lado porque ti eres do meu partido e, por lo tanto, mírame para outro lado en esta irregularidade. Entón, é fundamental crear tamén unha estrutura independente, non? Bueno, pois, isto sería, en definitiva, xa remato con elo, o que se propón. Se propón, por lo tanto, primeiro, unha estrutura cívica educativa, de educación, de rachar con todo o que é ese pequeno tráfico de influencias que moitas veces socialmente está permitido, está socialmente tolerado, pero que tamén é pernicioso. Entonces, é necesario, por tanto, combatir por esa vía de educación cívica estas cuestións, ainda que sexan pequenas, para romper, desarraigar culturalmente esa forma de actuar. A continuación, lógicamente, fai falta un sistema preventivo e, lógicamente, é tamén un sistema judicial, é dicir, un sistema judicial resolto, expeditivo, que cando feitos sean constitutivos de delito, lógicamente, poida pasar contas con un tempo de resposta non dilatado, sino razonable, e un tempo de resposta o máis rápido posible, para que estes comportamentos tamén sexan sancionados cando sexan constitutivos de delito. Pero un esquema desta naturaleza nos permitiría detectar moitos comportamentos irregulares xa nun ámbito primario, cando se están generando, e evitaría, por exemplo,
Aquí en Galicia que podemos poñer tantos exemplos, saben vostedes que hai un organismo que se chama o IGAPE, pois no IGAPE se dan subvencións. Entón, chegou un momento en que o señor director do IGAPE entendeu que lle podía dar unha subvención a súa muller para unha empresa. Claro, é un comportamento de risco que tiene que estar detectado e rapidamente dice, oiga, aquí, nesta parte de aquí, non se pode dar subvencións a muller, a punto perdido. Entón, claro, senón non sirve para nada. Eso a pesar de que temos moitísimas normas que din que eso non se pode facer, pero claro, eso dicían outros interventores, e dicía, pero onde están os mecanismos de control? Onde funcionaron a motivación e os mecanismos de control que están establecidos nas normas para evitar unha cousa tan obscena como esa, tan directa? Ou temos un organismo que se chama Inorde en Ourense, donde se pone director a un señor que é un alcalde de outra localidade, que non ten objetivo ningún, e se lle pone 50.000, para cobrar 50.000 euros o ano sin cumprimento de ninguna función. Pero bueno, pero que broma é esta con recursos públicos? Onde estamos? Pero onde están os mecanismos de control? Ante cousas, digamos, que son moi sofisticadas e que é difícil de detectar, pero son cousas totalmente obscenas que están aí, que a sociedade as vive, incluso, cando nos lo contan nun telexornal, pois o admitimos dicindo, bueno, pois nada, incluso pasamos eso, pois non, nada, non nos escandaliza, chega un momento en que non nos escandaliza nada, non? Entón, claro, nos temos que un pouco reivindicar, entre que sexamos católicos, pois esa moral luterana, esa moral calvinista, donde este tipo de comportamentos teñen que producir consecuencias. Primeiro, si son éticamente reprobables, inda que non sexan constitutivos de delito, pois tamén producir as consecuencias correspondentes. E, lógicamente, se son constitutivos de delito, se terá que ir a un tribunal a ensuiciar esos comportamentos e as provas correspondentes e editar a sentencia que proceda. Bueno, pois por a miña parte, remato aquí e con moito gusto me someto ás preguntas que me queran facer. Moitas gracias. Ahora o fiscal Varela está a vosa disposición a fiscalización, ainda que reafirmarnos plenamente en que as institucións ocupadas por persoas que se atreven a falar tan claro como fai Carlos sobre acusacións, sobre outras cousas, pois terían cambiado moito e estaríamos noutras circunstancias. En todo caso, hai unha palabra por aquí, non sei se hai alguén máis, sí? Bueno, hai tres, empezamos, Pepe. Sí, máis que unha pregunta é unha reflexión. Efectivamente, caro Carlos e estimadísimo fiscal, en principio, grazas por chegar con un pequeno atisco de azos para o futuro, da credibilidade das institucións, nomeadamente as institucións que teñen que ver ca xudicatura, magistratura, fiscalía e demais. Xa no outro plano que ten que ver ca implementación deste plano, claro, eu me pregunto como será posible, porque efectivamente tú defendes que se faga sempre a través de procedimentos normativizados, os procedimentos legais. Os procedimentos legais nacen donde nacen, nas cámaras donde se legisla, efectivamente, e que son ocupadas por persoas que chegan a lei, efectivamente, a través das distintas opcións políticas, a la destra e a la sinestra, e que tamén a la destra e sinestra, dende ali se outorgan unha serie de facilidades que, en todo caso, son aceptadas polas clases dirixentes no panorama partitocrático como polas que nunca o serán, pero acéptase da correlación de forza e da representación que teñen e acéptase tamén na correlación de achega económica que esta conleva, non? Con isto estou falando, pois eu que sei, dos membros do Consello de Administración da CRVTK, por exemplo, dos membros do Consello de Administración, curiosamente, das institucións financeiras, desas institucións financeiras que non eran privadas, tampouco eran públicas, é unha cousa que en todo caso o patrimonio era colectivo, non? Porque nunca ninguén desenvolveu capital, e en todo caso o capital que se investiu si tiña procedencia, máis ben pública e colectiva. Como se pode facer que realmente dende esas cámaras onde se legisla, onde se poñen as bases para o futuro, para poder implementar este tipo de instrumentos, como podemos facer para que eso se corrixa? A parte, evidentemente, desa, eu non quero adoitar unha práctica luterana, agás no que conleva en cuanto a esa moralidade, esa estricta moralidade, non? Como poderíamos facer? Contestas.
Bueno, pois, a verdade, claro, os problemas se resolven, cando nós estamos agora nunha serie de problemas, decimos, quen nos resolve estes problemas? Nos resolven a política e os políticos. Son os que teñen que resolver os problemas. Nun Estado democrático ten que ser así. Ora, o que tenemos que ver é que política e que políticos nos resolven estes problemas. Porque, ao mellor, aí hai xa diferencias e formas de abordaros e formas de resolveros. Entón, o que temos que ter é o acerto de elixir as mellores persoas para a xestión política e que poidan, con honestidade, poidan resolver este tipo de cuestións. Aquí, este plan que se lle propón é, desde logo, desde o meu punto de vista, como dixen antes, ben diseñado, ben controlado, ben implementado e cas persoas adecuadas. O que se propón aquí é unha forca para ser aforcado. Ora, quen quere ser aforcado? A clase política? Probablemente non. Probablemente non. Pero, esa é a proposta que hai que facer. Temos que conseguir dignificación da política, dignificación dese espacio que é a gobernanza pública e que haxa reglas éticas e sempre que predomine o interés da cidadanía. Cando se definen, calquer instrumento político ten que ser sempre en beneficio da cidadanía e non pode ser en beneficio de grandes lobbies que influencian os partidos políticos e que, por tanto, convirten a política en calquer cousa menos en servicio público e menos en servicio á cidadanía. Aí é onde temos que estar moi atentos cando aparecen os procesos electorais para sempre elixir as persoas adecuadas, efectivamente correctas. Me pareció entender que ya lo presentó esto usted en el Parlamento de Galicia. Sí. ¿Cómo lo acogieron? Esa es una pregunta. Y la otra sería, ¿cómo se puede transmitir a la ciudadanía, por ejemplo, en pueblos en los que usted ha dicho que hay tanta raigambre, yo diría casi medieval, cómo se les puede transmitir ese interés? Bueno, pues, empezando por este último, aí ten que haber unha pedagogía social. De alguna maneira, a xente ten que asumir que ese pequeno tráfico de influencias aos que nos referíamos e a forma de lograr por favores non pode ser por vías de boa relación, de amizade ou boa relación política ou a través do clientelismo político, porque eso son vías que son inadecuadas desde o punto de vista ético, sobre todo porque eso favorecen a determinadas clientelas, as que son aquelas que teñen capacidade de relación con esas persoas que son as que poden actuar de intermediarias para lograr ese tipo de favores. Entón, claro, hai moitas outras persoas que non teñen esa capacidade de relación e, por tanto, sempre quedarían fora de xoga, fora do sistema. Se eu teño capacidade de relación para que influenciar en alguén, para que empregue ao meu fillo, pois habrá outras persoas que, ao mellor, non teñen esa capacidade. Por tanto, aí estamos creando, oiga, que para empregar hai que haber unhas reglas de xogo, ten que haber unha oferta pública de emprego, ten que haber unhas probas, como todos os que estamos na función pública fixemos, e ten que ser unhas probas imparciales onde todo o mundo accede desa maneira. Non pode acceder da porta atrás porque son amigo de fulano de tal que está de presidente da Diputación ou de su presidente ou non sei que, ou de vicepresidente ou de calquer outra cosa. Pero claro, todo eso estamos favorecendo ese tipo de un tipo de práctica social totalmente inadecuada e que nos leva a prácticas corruptas. Ao final, sempre o que hai que entender é que as prácticas corruptas pagamos todos. Pagamos todos, porque moitas veces xa prácticas corruptas a un nivel que xa non se só parroquial, que se xa de mercado, como me refería anteriormente, implica que moito dinero se desvía, por exemplo, a obras faraónicas, non vou poñer nomes, que sabemos aquí en Galicia, e, por lo tanto, o dinero desviado para obras faraónicas implica que non vai a ir a outras, digamos, outros servicios de primeira necesidade, como poden ser o servicio da educación, como pode ser a saúde, como poden ser as pensións, como poden ser os servicios sociais, porque foron desviados hacia ese tipo de obras faraónicas ou outro tipo de ventaxas. Nós sabemos que hai un sector público que moitas veces está moi apetecido porque polo ámbito privado. Hai empresas públicas onde, incluso gestionando ben e incluso ganando diñeiro, pois rapidamente están en un sector que está apetecido por un ámbito privado que quere entrar aí. Por tanto, moitos procesos de corrupción se producen precisamente nese proceso de privatización de empresas públicas. Por exemplo, a sanidade, se sabe que a sanidade o Estado gasta un 30% do seu orzamento en sanidade. Por tanto, é moi apetecible, moi goloso entrar aí desde o punto de vista privado a repartir esa tarta e ese orzamento. Por tanto, na primeira pregunta que me fixo,
pois a clase política sempre mira con escepticismo. Eu, como entendín naquele momento, recordo que eu penso, cando estou redactando a memoria no ano 2010, estaba pensando nos sucesos que estaban acontecendo en Lugo, aquelas todas operacións, Operación Muralla, Operación Pokémon, Operación Campeón, Operación todas esas cosas. Entón, a mí me parecía que era absurdo presentar unha memoria no Parlamento e non facer referencia ou intentar incluso unha alternativa en relación con mecanismos de control. Claro, cando un vai ao Parlamento é importante poder os deberes, porque senón lle poñen os deberes son. Entón, eu o que quería decir, nós, desde a nosa autonomía, podemos facer, desde o Parlamento, porque ten competencias para ello, podemos idear un sistema, un mecanismo de control que non é unha ocurrencia persoal miña, sino que é algo que está experimentado no dereito comparado e onde é recomendado por organismos internacionales como GAFI e o Greco e outros organismos, como me refiero anteriormente, o Banco Mundial, etc., desde os anos 90 xa, pero que Portugal deu un paso máis e implementou un plan concreto de prevención destes comportamentos de risco como os que acabamos de ver. Entón, a mí me parece que iso dá. Non me fixeron ningún caso na primeira vez, tampouco foi unha segunda vez, tampouco me fixeron caso, reiterei nelo, son por agotamiento, só conseguir as cousas, non con teimosía. E esta terceira vez, pois, se me fixeron caso foi porque, claro, había unha treboada de asuntos de corrupción e de todo eso e tal, a xente demandaba reacción e entón se acordaron dun señor que pasou por aquí e nos trajo un plan, non? E entón, acordándose tal. Ora, creouse esa comisión de estudio, precisamente creouse a instancias, en este caso, da proposta que lle fixemos, da proposta que se lle fixo. Estamos desfilando por ali, eu fui o primeiro en desfilar andar, non sei a que conclusión chegará, pero bueno, polo menos outro día decíanme que conseguiron que nesta lei de transparencia que se está, neste proceso de transparencia a nivel de Estado, pois que xa conseguiron crear, ya se anunciou o vicepresidente do Goberno, un organismo de control, un organismo independiente de control que me dixeron aquí do Parlamento que é unha proposta que fixeron eles para esta lei, para que vaya acompañando esta lei de transparencia. Porque facer unha lei de transparencia de carácter xeral é como dixen antes, é como a lei de prevención de riscos laborales do ano 95, porque son disposicións de carácter xeral que se non implementan mecanismos específicos de control non van a servir para nada. Por tanto, aquí o que estamos facendo é implementar mecanismos específicos de control e persoas que puedan activar esos mecanismos. E se non o facemos así, será unha decepción outra vez para a ciudadanía, porque dirá máis comisiones, máis lei de transparencia, máis normativa, máis tal, e a eficacia nula de todo. É dicir, máis burocracia, máis normativa e nula efectividade. Entón, eso será unha gran frustración. Os tertulianos xa o avisan por anticipado, porque como non creen en nada, xa descabetaron todo isto por completo. Bueno, vamos a darle unha oportunidade, non? Sí. Bueno, a miña pregunta é que falamos un pouco con importante de justicia e é que xa que falaste das transferencias trátase se algunha lei que paga o goberno pode encontrar solución e tendo en conta que o Partido Popular se deixa o peito falando de que a Constitución é intocable e onde quita unha lei para ser quita os caracterismos foradores donde os deixan totalmente indefensos, sin ningún tipo de dereitos, dándolle todos os dereitos á banca e ao front. Eso é posible? Bueno, está sendo posible xa, non? O mundo económico é moi poderoso e goberna o mundo. O mundo económico ten ese poder de gobernar o mundo, ten o poder, ademais, de legislar, porque despois os lobbies económicos poñen aos seus representantes políticos a gobernar e os gobernos, lógicamente, sacan leis que favorecen os lobbies que previamente puseron a lei aos gobernantes. Eso é unha lógica que funciona aquí, que funciona en calquer sitio do mundo, en Estados Unidos, en Alemania e en calquer outro sitio. Entonces, ao final sempre hai un pobo soberano, sempre hai un pobo que ten que saber que pode poñer couto a todo eso. Moitas veces é difícil, porque nunha propaganda política, pois un chega a recibir tal conxunto de propostas que moitas veces, todas as propostas, desde o punto de vista das intencións, todas son buísimas, porque en o papel, en teoría, todas son moi boas, pero que moitas veces, detrás desas propostas, o que hai son uns intereses económicos importantes, uns intereses de lobbies, uns intereses de financieros determinados, que o que buscan é conquistar o poder para, a partir unha vez conquistado o poder, conquistar leis que favorezcan. Moitas veces falábamos tamén destas portas giratorias. Aquí alguén decía eso, de que de repente hai un señor que é ministro e deixa de ser ministro e pasa a presidir un consello de administración, ou un, ou dous, ou tres. E entón, eso moitas veces parece ser que en agradecemento aos servicios prestados, porque os
estes consellos de administración son consellos de empresas potentes, de empresas que están, por exemplo, no sector energético ou en calquer outro tipo de sector potente, tal, en donde en un momento determinado lle interesa que a legislación e a regulamentación normativa vaya por un determinado camiño porque van a resultarse favorecidos por adjudicacións. O sector energético, por exemplo, é un bom exemplo disso, non? Entón, pois iso é o que hai, Entón, únicamente a cidadanía, se fora capaz de discernir de quen está defende o interés público e defende o interés cidadán, en frente a aqueles outros que o que defenden son o interés propio, inda que o disfracen como interés público, pero en realidad defenden os seus propios intereses e, por tanto, queren estar no poder para defender os seus intereses, non? Aí é onde ese é o gran dilema e a gran dificultade, non? Bueno, isto... Por un lado, era unha simple aclaración con relación ao tema da corrupción, se esta iniciativa entraba dentro das competencias da Xunta ou interfire en competencias do Estado. Pareceme entender que non, pero era por saberlo. E unha segunda... Respondendo a eso, pois, lógicamente, o que se plantexan ali son competencias que a Xunta poida implementar. Por tanto, non radicamos este organismo de control, como dixen antes, tratamos de residenciarlo no Consello de Contas. Eu incluso tuve a oportunidade antes de consultar a algúns vocais do Consello de Contas e darlle isto a Fernando para ver que lles parecía, para ir sondeando o seu punto de vista. E algún deles me chegaron a decir que sí, que lles parecía moi ben e que o Consello de Contas podía residenciar este tipo de organismo, sin excesivo costo, sin crear estructuras aparatosas ni nada disso. É dicir, que a propia, é importante que o que se propoña sexa de competencia de autonomía, porque se non é rapidamente, pues como non é competencia nosa, que resolvan outros. Se me permites, hai unha cuestión que en este momento hai unha enorme presión por parte, eu creo que de todo, dos medios de comunicación, sobre todo medios de comunicación, non? No sentido de que parece ser que a única saída para conseguir a devolución do diñeiro é a demanda individual. Ti estás defendendo esta cuestión como unha estafa masiva, non sei se estas presas teñen sentido, se debe adoptar unha outra posición máis prudente. No tema das preferencias, a demanda individual é posible sempre, porque está aí, e entonces calquer persoa o que pode é decir, bueno, pues encomendarse a un abogado e o abogado levarlle o pleito, e estes pleitos normalmente se veñen ganando porque as sentencias o que están dicindo é que houve un vicio de consentimento e que, por tanto, non houve unha boa información, non se cumpriu a normativa, a legislación sectorial, a normativa de pre-MiFID e MiFID en relación con a información que había que darle a quen estaba suscribindo ese produto, se lle contaron as bondades do produto e non as maldades que tiña, que eran produtos perpetuos e que depois o dinero non se podía retirar e que dependían de que funcionara o mercado financiero, etc. Pero, bueno, a necesidade de recapitalización das caixas tiraron con todo eso por diante e, por lo tanto, asumiron que tiñan que colocarlle aos seus depositantes por esas necesidades de recapitalización. Bueno, frente a eso, as sentencias individuales, como dicen, están dando a razón. Pero desde o punto de vista da Fiscalía, nós non podemos actuar, a Fiscalía nunca pode actuar nun terreno individual, porque a Fiscalía solamente pode actuar cando haxa múltiples perjudicados e cando haxa un interés público relevante. É que no caso por caso, na individualidade, aí non temos legitimación para actuar. Entón, o que vemos é que cando esa práctica abusiva se repite unha vez, outra vez, con un cliente, con outro cliente, con outro cliente, con outro cliente, perdón, esa vicio de consentimento, detectamos por unha perspectiva global que aquí o que houve é unha maldade e o que houve en realidade é unha práctica abusiva. E entón nos saltamos do entrañable dereito privado civil á legislación de consumo. A legislación de consumo é o texto refundido da Lei de Consumidores, da Lei Xeral de Consumidores e Usuarios do ano 2007. E entón xugamos en ese campo. Por tanto, trascendemos do campo individual para ir ao campo dos contratos masa, da economía masa e das relacións económicas masa, e onde, como consecuencia desos contratos masa, se producen ofensas masivas. E para esas ofensas masivas, o que temos que ter é un instrumento de reparación masiva. Ese instrumento procesal o temos hoxe en día a través do proceso de accións colectivas, moi mal regulado, por certo, en España, moi mal regulado, e que haberá que modificarlo no futuro, porque nos remite a un suicio que se chama suicio verbal, que é imposible. Ese suicio está pensado para os pleitos individuales, para os pleitos en un formato de juicio contracario do dereito romano, pero non para ventilar demandas masivas con 40, 50.000 personas, etc. Entón,
Iso, como desde o punto de vista de interés público, é o que defende a Fiscalía. Primeiro, que ten que actuar cando haxa múltiples perxudicados e un interés social preeminente. E despois, ten que actuar con un instrumento procesal de reparación masiva. E o instrumento procesal de reparación masiva ten que ser un proceso colectivo en donde a todos os contratos que teñen o mesmo perfil e todas as sentencias que recoñecen todo eso, bueno, pues todos os que teñen o mesmo perfil, por exemplo, os contratos perpetuos, xente que non foi informada adecuadamente, son todos, por lo tanto, establecen un patrón común que pode ser resolto e de unha maneira expeditiva, ese patrón común con carácter xeral. E non hai que ir caso por caso, porque a base, a circunstancia básica, o feito básico da afectación é o mesmo, porque todos están afectados por o mesmo produto tóxico bancario. O están todos afectados por o mesmo produto tóxico bancario e as circunstancias de afectación ser as mesmas, as circunstancias de efeito, pois poden ser tratadas de maneira, por un patrón común e de maneira global. E entonces, en este sentido, eu estuve vendo as sentencias individuales e di todas o mesmo. Necesitamos logo 30.000 ou 40.000 sentencias que digan todas o mesmo. Non é mellor unha que diga iso e que afecta a 30.000 personas, que están nas mesmas circunstancias porque están todas afectadas por as mesmas circunstancias de efecto e por o mesmo produto tóxico bancario. Entón, iso é o absurdo do sistema, deste sistema. Entón, intentaremos topar un tribunal que recoñeza eso, e que recoñeza que hai que isto ventilado por un sistema masivo, que o dereito español, o dereito procesal español, ten que ter un instrumento moderno de reparación masiva e non en reenviarnos ao pleito de juicio contra Cario do dereito romano, porque eso sería tremendo. Entón, eu teño moita confianza, primeiro, no Tribunal de Luxemburgo, porque o Tribunal de Luxemburgo está dando uns paus ahora tremendos que está convulsionando totalmente o sistema judicial español e o sistema bancario, na súa apreciación do que son cláusulas abusivas. Despois, no Tribunal Supremo, porque o Tribunal Supremo ten que recoller e recolleu toda esta doutrina do Tribunal de Luxemburgo e está producindo as conviccións nas cláusulas abusivas relativas ás cláusulas solo e todo este tipo que son prácticas abusivas. Entón, aí creo que dá, digamos que os órganos judiciales inferiores ainda, bueno, pues están intentando introducirse nesa cultura, pero que xa, digamos, o Tribunal Supremo está marcando un camiño que máis cedo que tarde os órganos judiciais inferiores terán que transitar e terán que seguir. E, mentras tanto, non nos corresponde abrir esa cultura porque somos os primeiros en España e a primeira Fiscalía que inicia unha demanda colectiva por temas de bancarios, por produtos bancarios. E, por tanto, a primeira vez, sabedes que sempre é a máis difícil. Pero temos que abrir ese camiño porque hoxe son o tema das preferentes, pero mañá tenemos o tema dos afectados por os servicios eléctricos masivamente, por unha deficiencia eléctrica, os afectados por o servicio de gas ou os afectados por os servicios de telefonía, porque aí tamén se van a producir abusos en masa. Esos van a ser os pleitos do século XXI. Entonces, o Estado ten que ter unha estrutura e un organismo que sexa capaz de combatir en ese aspecto, porque ahora se nos está dicindo, estamos preparando o sistema judicial para facer frontas demandas, e entonces vamos a crear dous órganos judiciales en Vigo que se van a dedicar a eso, agora van a repartir en tantos, na Coruña outros tantos. Bueno, pero que broma é esta? Entón, se foran, en vez de 40.000 pleitos, se foran 3 millóns de pleitos, que pasa? Preparamos o sistema judicial para recibir 3 millóns de pleitos? Isso é un absurdo. Isso é como intentar sacar a auga do océano a caldeiros, ou vaciar o mar a caldeiros. Isso é un absurdo. As teorías absurdas, se somos lógicas, teñamos instrumentos de reparación masiva. E non digamos a xente, non, vamos preparar o sistema judicial para que ante esa tsunami de pleitos que ven en riba, pues darle un caldeirinho para ver se vacían o océano. Entón, eso é o que non pode ser. Porque, e remato xa con isto, está tal, imagínense que vostedes, calquera de nós é afectado, compra un vehículo, ao cabo de 2 meses o vehículo ten un defecto de fabricación e deixa de funcionar, ao cabo de 2 meses. Normalmente, se este vehículo é fabricado en cadea, pois ese defecto de fabricación o van ter 1 millón de vehículos ou 2 millóns que saliran por esa fabricación en cadea. Entón, temos que ir a unha reclamación judicial e entablar 3 millóns ou 2 millóns de pleitos como consecuencia disso, cando o feito básico é o mesmo. Todos estamos afectados por a mesma circunstancia de feito. Se foran distintas, sí. Por iso nos non admitimos o que nos dixe a Audiencia Provincial da Coruña. Cada pleito cada casito é un mundo e cada pleito, ou discutimos, temos que admitir porque o dixo e tal, pero somos respetuosos con esa decisión, pero non a compartimos e a combatiremos jurídicamente.
No, que temos que ir casito a casito, pleito a pleito. Oiga, pero eso sería si as circunstancias de aceptación foran distintas, pero cuando todos están afectados por o mismo produto tóxico bancario, non hai circunstancias distintas, todas as circunstancias son iguales, e de feito as sentencias individuales todas están cortadas por o mesmo patrón, todas tienen o mesmo. A miña pregunta volve a ser, necesitamos 40.000 sentencias que digan o mesmo? Parece que a racionalidade indica que non, e que isto se pode resolver tamén por esa vía da demanda colectiva. E con isto chegaremos ao diseño, se non convencemos os tribunais de instancia e o Tribunal de Audiencia Provincial de segunda instancia, pois intentaremos convencer ao Tribunal Supremo deste planteamento, porque, se non, temos que pechar o noso quiosco en canto a accións colectivas, porque se nos van a dicir sempre que cada casito é un mundo e cada caso ten as particularidades, pois isto significa que a acción colectiva ten que desaparecer do ordenamento español, porque non a podemos exercitar, o Ministerio Fiscal neste caso. Sí, na parte preventiva contra a corrupción, o plan que presentas ven sendo máis ou menos en colocar un interventor en cada sección das institucións. Esos terían que facer os plans, os interventores. Naturalmente, ese plan ten que ser aprobado e posto en práctica por aqueles que serían intervidos. Por os intervidos, por as administracións? Sí, por lo menos por No, sería obligatorio que as administracións o fixeran. Se seguimos o mecanismo de Portugal, ¿Quién aprobaría? en este caso é o Tribunal de Contas o que establece en Portugal a obrigatoriedade de que todas as administracións que manexen recursos públicos teñen que presentar un plan de prevención de riscos de corrupción. Non ten que aprobar o Parlamento eso? Bueno, eso habría que crear unha norma. Primeiro no Parlamento habría que crear unha lei que establecera estas obligacións, incluso sancionar, porque claro, non pode ser despois, sabe usted, o Consello de Contas ten problemas porque digo, oiga, presénteme as contas a un Concello e non llas presenta. Que sanción hai? Nada. Entonces, a sanción teria que ser, bueno, pues mire, usted mentras non presente o seu plan de prevención de riscos, non lle vamos dar os recursos estatais que corresponden para que usted funcione, o diñeiro. Bueno, entra no posible que os concellos que irán castigados, que son dispostos todavía, pero controlarse así mesmo non vai ser máis difícil. O aceptar o control. Hai algún cálculo de probabilidades feito de que posibilidades hai de conseguir ese plan preventivo? Vamos a ver, o control en principio dos concellos está feito nos concellos un pouco grandes. Hai unha figura que se chama o secretario do concello, que é un funcionario público. Hai unha figura que é un interventor. E hai unha figura que é o tesoreiro, nos concellos grandes. Nos concellos pequenos é o secretario que fai a función de secretario e fai a función de interventor. Entonces, estamos pagando moitas consecuencias, a meus suicios, tengo opinión persoal, moitas consecuencias de falta de control porque debilitamos ese tipo de corpos. Incluso as advertencias de ilegalidade que pode facer un secretario en un momento moitas veces son toreadas por parte do alcalde, porque acude a un asesoramento externo. Me dis que a licencia non podo conceder licencia porque non está conforme a legalidade. Bueno, pues temos casos, e está na vía penal, en donde se acude a un asesoramento externo para buscar a medida, o informe a medida e sobre o informe da licencia. Entonces, se delimitamos os corpos de tal maneira que dicimos, mira, podes dicir o que queiras, pode ser un probo e honrado funcionario secretario de concello ou interventor que paso de ti porque vou a un asesoramento externo e vou a conseguir a mesma finalidade, Ti mesmo estás dicindo que está facendo, porque existían esos funcionarios encargados de intervir certas actividades e eles acabaron con eles, con eses interfuncionarios. Hoxe, o interventor do concello onde eu estou, bueno, non estou na corporación municipal, cánsase de por reparo. E o alcalde cánsase de levantar o reparo. Acabou de decir. Vamos, porque eso é o que lle decía antes, por ter debilitado os corpos. Entonces, si estes corpos de funcionarios, si en cambio ese reparo o alcalde non o pode obviar desa maneira, acudindo a un asesoramento externo, pois estaríamos en mellores condicións. Estes mesmos persuadidos van a aceptar o plan de control que propós? Bueno, o que sea funcionario público está suxeto a un estatuto de funcionario público e se lle reforzan as súas funcións. Por exemplo, un secretario tampouco pode ser que o sea parte do seu soldo, que depende tamén de levarse ben co alcalde, non? Pois claro, ese tipo de cousas non poden. Ten que ter garantizado o seu soldo con independencia de que se leve o ben ou mal co alcalde. Entón, o que temos que delimitar é moi ben que as persoas que poñemos a controlar non poidan ser interferidas por acción política. Iso é fundamental. Unha segunda cuestión.
Na parte represiva da corrupción, por moito que se prevea, vai ser necesaria a represión. Isto depende da Administración de Xustiza. A Administración de Xustiza española sabemos que é moi ineficiente. E mentre non se convierta en eficiente, todo canto falemos é falar en vano. Que posibilidades hai de que mellore a eficiencia desta Administración de Xustiza? Bueno, pues hai que millorarla porque senón vamos moi mal. Sobre todo, a xusticia é eficiente, como dixen antes, en relación cos pequenos delitos. Calquera hora sale aí, lle fan a prova do alcohol e mañá ten un xuicio rápido. O sea que é eficientísima. Mañá está no xulgado de guardia con un xuicio rápido. Mañá, o sea, sin... Bueno. Entonces, somos moi eficientes nos delitos pequenos, nos pequenos robos, nos furtos, nos furtos, tal. Cando entramos en procesos complexos, sobre todo procesos económico-financieros, procesos incluso medioambientales, fíxense vostedes, estamos celebrando o xuicio do Prestige, estamos rematando 10 anos despois de que ocurriron os feitos. Claro, así non vamos a ninguna parte, porque xa me dirá, 10 anos despois, cando interroga os testimuñas e cando iso tal, pero xa non me acordo, hai 10 anos, incluso están resariados, porque algúns tiñan, si fora no momento, testificarían de maneira, pero despois de 10 anos, despois de ler todas as noticias e tal e cual, incluso se están resariados na súa testimuña. Por tanto, non é aquí a testimuña inocente de principio de tal, sino que xa está alterada. Bueno, pois con ese sistema non vamos a ninguna parte. Hai unha proposta. A proposta tal é que o que fan outros países mudar o sistema, o modelo procesal. Entón, eliminar a figura napoleónica de xuicio instructor, pasar a un modelo de fiscal investigador onde xa non sería tanto esa documentación, esa fase de instrucción, conseguir sempre documentación e declaracións, porque senón sería conseguir os mínimos elementos para fundamentar unha acusación e xa levar todo a xuicio rapidamente. Por tanto, eliminar toda esa burocracia que significa a instrucción. Entón, a Fiscalía non necesitaría máis que ter os elementos imprescindibles para fundamentar o seu escrito de acusación e a prova se practicaríase directamente no xuicio oral, porque as testemunhas serían convocadas directamente ao xuicio oral. E isto, lógicamente, ten que vir acompañado de medios, é dicir, sin medios personales, sin medios humanos, cunha policía judicial, e medios especializados. Necesitaríamos unha policía judicial especializada, sobre todo cando son temas económico-financieros, unha justicia, uns jueces especializados, uns fiscais especializados, e uns elementos periciales, unhas estructuras periciales, expertos en pericias contables tamén, que acompañaran e que puderan, digamos, tamén atender este tipo de casos. Poño un exemplo clarísimo. En España existe un organismo especializado a nivel de todo o Estado que é a Fiscalía Anticorrupción. Bueno, pues todos estos casos de corrupción que están sendo tramitados por os xulgados antes foron vistos por a Fiscalía Anticorrupción. Por tanto, hai un traballo de 2 ou 3 años que despois presentaron a querela ou a denuncia ante o xulgado, pero non son os juicios de instrucción neste caso que recibiron eso desde o principio, senón que houve un traballo antes dunha agencia especializada como é a Fiscalía Anticorrupción, que si ten Policía Judicial especializada, que si ten un apoio da Agencia Tributaria, que si ten un apoio da Intervención Xeral do Estado, e, por lo tanto, ten peritos expertos. Aquí teríamos que crear unha estructura parecida para dar resposta en tempo razonable a esa criminalidade grave e complexa, sobre todo económica e financiera. Tenho dúas preguntas. Unha é se o sistema este implantado en Portugal, se houve tempo xa para avaliar se funcionou ou non, e outra é que, bueno, todos nos gustaría a independencia da cabeza destes, pero se miramos que o Tribunal Constitucional ou o Consello do Poder Judicial, as illas casi teñen xa PSOE, PP, Convergencia, como se pode conseguir esa independencia? Bueno, eso é difícil. Independencia, vamos a ver, o Consello do Poder Judicial é un organismo, é órgano de goberno dos xuíces. Por lo tanto, é un órgano político-administrativo. Pero, pois, cada xuiz aquí é independente personalmente. Que no exercicio da súa función non pode ser interferido nunca polo Consello do Poder Judicial. Porque cada xuiz, todos os países de Estado de Dereito, sen Estado de Dereito, cada xuiz é independente. E, por lo tanto, non pode ninguén interferir na súa función. Entón, iso é unha gran garantía. O que sí se únicamente é por a vía de recurso ante outro órgano superior como se pode conseguir que unha sentencia se vote abaixo. Ten que ser por a vía de recurso ante un outro órgano, ante o Tribunal Superior, pero nunca pode ser por unha vía administrativa. Por tanto, o Consello de Poder Judicial é un órgano político-administrativo que é o órgano que sí que sanciona os juíces, se abre expedientes, eleva todo algún tipo de burocracia, non? Pero nunca pode interferir na súa acción judicial. A súa acción judicial únicamente pode ser modificada a través dun recurso.
Despois, no outro, que me decía, que non me acordei. O sistema implantado en Portugal no tempo de... Bueno, pois ainda están nelo, Guillermo Oliveira Martins, que é o presidente do Banco Español, dali, tamén do Consello de Prevención da Corrupción, comparecerá tamén no Parlamento e probablemente será unha das preguntas que lle farán como van funcionando. Pero vamos a ver, con independencia de como funcione, eu salín algunhas críticas de que pode estar mediatizado pola acción política, porque claro, este señor está nomeado políticamente, por tanto, aí temos un problema. Pero eu creo que o diseño portugués é bo, pero si se corrixe, por lo tanto, cousas que poden ser problemáticas para nós, sobre todo a interferencia política. Por lo tanto, que podamos poñer a persoas independientes que tiñan un mandato de unha duración determinada e que rindan contas tamén ante o Parlamento periódicamente a través dunha memoria en donde din que dificultades se encontraron e que tal. Entón, o que é importante é crear ese diseño, o diseño portugués é bo, millorable neste sentido, e, por lo tanto, eu creo que de momento o que temos mellor que pode funcionar, eu creo que así pode funcionar correctamente. Boas tardes. A miña primeira pregunta é que lle parece o proxecto de lei que responde que a Fiscalía leve agora a instrucción das causas penais, e a segunda pregunta é como se salvaguarda a figura esa do delegado responsable do control da prevención. Moitas gracias. Bueno, vamos a ver, en todos os modelos procesales do mundo, o mundo desde no ámbito da nosa mesma cultura xurídica, quen instruye os procesos ou quen investiga os procesos sempre é o Ministerio Fiscal e o fiscal. Únicamente, nós temos esta figura de substitutor importada do modelo napoleónico, pero solamente estamos con ela estamos con ela España, Francia, que incluso está modificando, non sei se outro pequeno país por aí, Luxemburgo ou así, que é dicir, o resto do mundo estamos en ese modelo. Entón, eso é a razón por a que vamos a pasar ese modelo, porque todo o mundo vai por ese modelo e nós temos que ir por aí. Ademais, me dicían moitas veces así gráficamente que moitas veces hai reunións a nivel internacional sobre criminalidade organizada e entonces de todos os países ven un fiscal que coñece, que ten a perspectiva global dese país en canto a organización da criminalidade organizada e os problemas que hai. En cambio, de España vai un suizo. E entón, claro, o suizo cando vai ali lle preguntan, bueno, cada un habla de su... A ver, que habla el representante de Ecuador tanto, se habla en términos ou de calquer outro país, habla en términos de país, pero vai o sueco e dice, bueno, yo en mi juzgado hago esto. E entón, claro, a coño nos importa o que faz no teu juzgado, o juzgado de enfrente que fai de outra maneira. Entón, claro, eso é un pouco ridículo, non? De repente que vaya, man. Pois entonces, o que é fundamental, entonces, ese modelo vai se cambiar, pero o que é fundamental é garantizar que tamén que o fiscal investigador non poida ser perturbado por ningún tipo de acción política ou de outra natureza no exercicio da función investigadora. Porque a cidadanía o que necesita é que quen investiga un delito sexa unha persoa independente e que non pode ser interferida de ninguna maneira. Entón, a Fiscalía está organizada, está estruturada jerárquicamente. Entón, iso é bo, ten cousas boas e ten cousas malas. Ten cousas boas no canto de que garantiza unha unidade de actuación. Por lo tanto, a Fiscalía, cando fai un análisis, o fai para toda España, porque aplica leyes de carácter estatal. En cambio, un xuez, sobre unha cousa, un pode dicir un número 1 unha cousa, un número 3 outra cousa, un número 4, non hai unha resposta unificada, iso forma parte da esencia judicial que é necesario. Pero a Fiscalía ten que ter o servirse por o principio de unidade de actuación. O que faga a Fiscalía de Barcelona, interpretando unha norma, ten que ser o mesmo que fai a Fiscalía da Coruña, que fai a Fiscalía de Ourense, tal, porque ten esa unidade de actuación. Entón, iso é ventaxoso e proveitoso, pero a dependencia xerárquica sería mala si xerárquicamente se pode afectar a alguén que está investigando. Oiga, non investigues isto, oiga, tal, mira para o outro lado, tal. Iso non pode ser. Entón, temos que garantizar, temos que establecer no sistema do modelo de fiscal investigador que o fiscal que investiga non pode ser nunca un determinado feito, recibir ninguna instrucción concreta en relación con ese feito, nin pode ser perturbado por ninguén no exercicio desa investigación. Entón, ten que ter un estatus de independencia moi parecido ao que hoxe ten un xuez cando investiga. Dos preguntas curtas nada máis. Quen elixe o fiscal superior de Xusticia de Galicia e cando xa toda a elección e as esperanzas de seguir pensando desta maneira, tanto desta maneira, non sei se unha elección política como é. E depois outra pregunta, un agravio masivo que vai sufrir Galicia está sufrindo nestes momentos é o das minas no 65% dos seus concellos. Aquí no Valmiñor estamos afectados por todas partes, no Valmiñor baixo Miño.
Está a Fiscalía de Patrimonio e Medio Ambiente alerta a isto, non hai ningún tipo de denuncias, non podes actuar antes de que se Eu creo que en relación a isto último, creo que non hai ningún tipo de denuncias. En todo caso, nós temos unha Fiscalía Medioambiental, incluso ahora o responsable desa Fiscalía, que o delegado tal, está a full time ali no proceso do Prestige, pero bueno, rematará ahora, e entonces é sempre unha Fiscalía que actuou moi sensible aos planteamentos medioambientais, e únicamente o que habría que ver é se hai un feito delictivo, porque se non hai feito delictivo a Fiscalía non pode actuar. Entonces, eso únicamente se podrá ver a medida que, que se estudie os casos concretos e se eso pode supoñer algún impacto medioambiental que teña unha calificación como delito. Entonces, en ese caso, a Fiscalía podría actuar, ¿no? Respecto do outro, pois ainda queda algún tempo para que eu siga en esta función, e, por lo tanto, eu penso agotalas, e o que pase despois me dá igual. Eu que si teño moi claro é que no exercicio do meu cargo, actualmente, pois unhas líneas moi claras de seguir, que a mí non quero ser un burócrata, quero abandonarlo con dignidade, e quero irme para casa con tranquilidade de conciencia dicindo, bueno, pois estuve en un cargo que tiña moitas potencialidades e intentei exploralas e aproveitalas ao máximo. E o resto, pois non me importa o que pueda pasar. Ánimo. Eu quería hacer tamén unha reflexión. Falamos da corrupción a nivel dos que nos legislan ou nos gobernan. Eu creo que todos que estamos aquí, na nosa medida, somos corruptos. Porque luego non pagamos o IVA, ou ponemos unha baixa cando podemos traballar, ou falamos con un amigo para que nos saque unha multa. Entonces, moralmente, claro, como vas a reprobar ese tipo de comportamentos nos que nos sirven, nos que nos gobernan? Que ainda por eso é unha medida peor. A xente que pode, se alguna hai que honrada, aquí tratamos a de gilipollas, non de honrada. Bueno, pues, efectivamente, recordábame esta pregunta algo que me decía outro día meu irmão Fernando, que conoce Carlos Meixone, pois que é profesor en Madrid, e me contaba outro día que recibiu un compañero dele, un alemán, que lle dixo que viña de cabreado porque dice que viña de Gandía, le pedí un precio por un apartamento e que lle dixeron con IVA ou sin IVA. Entonces, decía, esta pregunta la haces en Alemania y te meten en la cárcel. Esa pregunta non ten sentido. Entonces, bueno, pues evidentemente, a primeira parte, na miña exposición eu dixei tamén claro que nós temos que, se temos un concepto de corrupción, digamos, un pouco laso, pois o que vamos a construir pois vai ser tratar de aproveitar esas oportunidades para a pequena corrupción, e incluso cando teñamos gobernantes que meten a man e que son corruptos, non só de votalos vamos a darle a bendición, porque temos esa mentalidade e nos parece que eso é a forma de comportarse e a forma de proceder. Por ese camiño iríamos moi mal, por eso, por lo tanto, é moi importante que haxa unha percepción social de que un gobernante ten que ser unha persoa éticamente correcta. Xa non solamente, como dixen antes, que poida cometer delitos, sino que, inda que o feito non sexa delictivo, si é éticamente reprobable, pois é incompatible coa boa gobernanza, pois hai que tomar unha decisión. Ainda nos queda moito camiño por percorrer, porque ainda non temos esa cultura tan asentada como teñen o mundo anglosasón, pero bueno, nesa línea tenemos que ir, e sobre todo, se hai alguén que meteu mao e que tal e que se presenta as eleccións, pois o que non pode facer o povo é dicirle, va adiante, sigue gobernando e sigue roubando, iso é evidente. Xulián, hai dúas palabras e va, rematamos, sí. A miña pregunta é se é que ten que haber tantas cousas reservadas na administración. Hoxe o Parlamento de Galicia aprobou como reservados unha serie de informes sobre as caixas. Eu creo que todo debería ser público, e sobre todo nunha época como a nosa, donde hai tecnoloxía suficiente como para entrar nas nosas contas ou nas contas de que enseña nun concello. O concello, todos os pagos dos concellos, a meu modo de ver, debían estar nunha pantalla e ver no momento a quen se lle pagou, canto cobrou, canto falta por pagar, as contas dos concellos. Se eso fose así, que penso que tecnolóxicamente pode ser, habería bastante menos corrupción. Eu non sei por que ten que haber cousas reservadas.
Sí, o que pasa é que, por exemplo, a lei de transparencia o que establece tamén é a publicación de que saibas a quen se dé unha subvención, de que saibas o que tal, pero eu creo que se necesitan tamén elementos de control específico, porque moitas veces incluso digo, bueno, aparece a declaración da renta do diputado tal ou do responsable político tal. Home, esa declaración da renta se supón que é a que está ben feita, por eso se publica, pero un ve as contas allí, claro, había que saber que, oiga, e o que declara vostede aquí como base imponible son 10 millóns ou son 20 ou oculta vostede outros 10 que non aparecen aquí na declaración. Entonces, claro, tamén hai que ter cuidado con eso, porque lo que nos poñen diante é unha apariencia de transparencia, pero que en realidad os elementos están incontrolados todavía. Entonces tenemos que ter cuidado con eso. Entonces, a mí a declaración da renta me parece unha burla, porque, oiga, xa moi ben, xa sei o que gana, o que tal, que vostede tal, aplícanse as reglas propias da propia declaración e salen as contas que salen. Pero, oiga, ao mellor usted ten dinheiro nun paraíso fiscal que non está declarado. O mellor usted ten dinheiro escondido, está en non sei que actividades que son incompatibles ca súa función, non está declarado, non aparece na declaración da renta. Por lo tanto, o que é importante é poder detectar bolsas de fraude e ese tipo de cousas se efectivamente despois non aparecen reflectidas. Entón, iso fai falta máis que esa transparencia, que en principio é unha transparencia puramente formal e que ainda queda en falta moito para que sexa verdadeiramente real, non? No, pero a mí o que me chama a atención é que o PP, aquí no Parlamento noso, el só di que son reservados os informes da unificación das caixas. Bueno, o que limos na prensa é que se basa nunha asesoría xurídica que recomenda que hai datos aí íntimos que non deben ter trascendencia e tal. Bueno, iso é debate político no que non me quero meter porque eu non son político, non son político no sentido de que a Constitución me impide pertenecer a ningún partido político ni sindicato e, por lo tanto, é debate político que tal, me chama moita atención eso porque, claro, efectivamente, si hurtas do debate político ese tipo de tal, pois moitas veces esa comisión queda totalmente descafeinada, non? Para saber realmente o que pasou, se as caixas eran solventes, non eran solventes, se o ditamen esa da KPMG era a auditoría que fixo, era unha auditoría ben feita, non era ben feita, claro, habrá que coñecer datos. Entendí tamén que é o ler no xornal que lles permite ler aos diputados, si lles permite, non lles permite facer fotocopias, pero si lles permite tomar anotacións. Por lo tanto, hombre, para algo que les poden coñecer por esta vía de tomar notas e debatir. Tamén, o que non ten trascendencia, eu creo que o que nos medios de comunicación o que dicían, claro, que non vai a ter posibilidade de que se xa conocida por medios de comunicación a través, por exemplo, de unha fotocopia. Bueno, forma parte do debate político, a mí me gustaría moito máis que fora transparente total e que toda a ciudadanía soubéramos como se tratou todo ese tema das caixas e como eso todo, que ao principio parecía que era unha cousa moi solvente e que as caixas estaban tal, e resulta que todo eso foi un fiasco e da noite para a mañá estábamos no mellor sistema bancario do mundo e agora parece que estamos no lado contrario. Pero claro, onde quedan sempre dudas e como cidadán, pois me gustaría que las despesadas declaradas que pasou en todo ese proceso, non? Creo que sería interesante porque a cultura democrática exige que eso todo sea transparente e coñecido pola ciudadanía. Bueno, eu tiña unha última cuestión moi brevemente, porque realmente non é tanto unha pregunta en concreto como preguntarche sobre a visión que vou a decir agora con respecto á corrupción, porque a mí como alegos, como todos, pensamos que o problema da corrupción está introducido na sociedade española hasta a médula. E tú facías moito fincapé na cuestión do calvinismo como base ao capitalismo e os países católicos como países corruptos. E hai algo deso. En todos os sitios eu creo que aquí temos un problema e é que tuvemos 40 anos dun régimen que era por definición corrupto. E non rompimos o franquismo. E o que sucedeu foi que os caciques de parroquia ou a corrupción parroquial continuou sin cambio ningún. A forma actual de Franqueira nos anos 60 da provincia de Ourense é a mesma forma de actuar de Baltar nos 90. Non houve cambio ningún. E na corrupción de mercado sucede quase o mesmo. É dicir que a familia, os borbóns, absolutamente todos enmergados en un proceso que é o mesmo que facía Franco nos anos
50 dos anos 60 dos anos 70. É dicir que, cal é o problema? Pregunto, se queres opinar. Bueno, se queres opinar. Pregunto, o último non opino. Aí queda a cuestión, cada un que teña a súa opinión e tal, pero efectivamente, claro, o problema é que pasamos dun estado de cousas, dun régimen franquista, como ti dis, pasamos a un régimen democrático e entón, bueno, pois, claro, as mentalidades non cambian, e se as formas de actuar non cambian, pois, lóxicamente, esos esquemas se reproducen tamén nunha sociedade democrática. Pero na sociedade democrática a diferencia que hai respecto dun estado franquista ou dun estado dictatorial é que a sociedade pode mudar este estado de cousas. Por lo tanto, eu me refería tamén a pedagogía social. Por lo tanto, é importante que os partidos políticos fagan pedagogía social e que fagan entender a cidadanía de que hai formas, hai cousas que non se poden conseguir. E únicamente a través desa pedagogía social non se pode conseguir a través da educación. Desa pedagogía social é como podríamos avanzar. Non se me ocurre outra maneira, pero o certo é que, evidentemente, se presentan, como dixen antes, os corruptos das eleccións e ganan as eleccións. Claro, eso é tremendo, non? Se presentan ou se caciquean as eleccións e entonces o sistema non dá establecido, digamos, mecanismos de control ou de neutralización dese tipo de formas de actuar. Entón, en algún momento habrá que romper con todo eso, porque senón sempre será un voto cautivo, un voto que nunca expresa, que é un voto que pode ser captado perfectamente por quen non está interesado en que muden o estado actual de cousas, non? Entón, eso, claro, pero eso é pedagogía social, é que os partidos políticos incidan nese aspecto, que a xente se conciencia, que haxa moita información, e a través desas vías únicamente se pode conseguir mudar as vontades, e despois vendo que, efectivamente, pois os comportamentos políticos moitas veces non son edificantes e a xente ten que convencerse de que non pode seguir nesa línea, ten que desautorizar ese tipo de comportamentos. O que non pode facer é bendecilos a través dunha votación. Entón, eso, ao final, é a propia sociedade, é a propia cidadanía a que pode facer a operación limpieza, que se non o fai, pois temos un problema na nosa democracia, porque é a única que pode restablecer hábitos higiénicos de control político. E se non é así, pois temos un problema. Bueno, pues nada, moitas gracias a todos.